Jorge Joel Fernández marchou da súa casa na rúa Zamora de Vigo o 29 de xaneiro de 2022. Levaba unha mochila ao lombo e o seu inseparable patinete. Joel, de 22 anos, é amante da moda e é unha persoa moi coñecida no mundo do skate da cidade, pero tamén atravesara unha mala época que o fixera caer nunha depresión e incluso atentar contra a súa vida en 2 ocasións. Seus pais non deixan de darlle voltas ese último sábado que pasou na casa. Saíu cuns amigos pola tarde, regresou ao piso e volveu saír contra as 11 da noite. O último sinal do seu móvil situao na rúa Coruña, preto do Porto, na avenida da Beiramar, a uns 20 minutos camiñando. Sen Joel, sen saber nada deste rapaz, sobre a mesa segue habendo 3 hipóteses: accidente, crime ou suicidio. É un caso totalmente misterioso, non? É dicir, porque hai pegadas que conducen hacia suicidio, hai pegadas que conducen hacia unha desaparición e hai pegadas que conducen ao asesinato. A policía de verdad que buscou, tratou de esclarecelo o máximo posible, pero non foi posible achar un rastro del. Despois, cos comentarios, o mellor podemos matizar un poquinho máis. O chamativo deste caso é que transcorreron 4 anos, non hai prácticamente ningún hito neste tempo, máis alá dun intento de conectarse ás redes sociales deste rapaz, non? Dende Tomiño. Sí, dende Tomiño, pero evaporouse. O que sí que parece claro é que a súa desaparición inicial é voluntaria. É dicir, el sae da casa, bueno, pois porque quere, marcha. O que pasou despois sí que é unha incógnita, non o sabemos. É certo que Joel tiña 2 antecedentes previos de suicidio, 2 intentos previos de suicidio, é unha persoa que estaba a tratamento e que últimamente pois estaba algo deprimido, que o pasou, estaba pasando mal, un mal momento, pero tamén pode ser pois que desaparecera voluntariamente e marchara. Aí se falaba de que el quería ir a Portugal. Esa é a esperanza que imagino terán. O que temos claro é que este non... A ver, o perfil dela tamén fai máis complicada a cousa. Como decides aí, é moi aficionado ao skate, vale, perfecto, pero tamén é diseñador, é dicir, unha persoa que ten unha imaginación... De moda. De imaginación, é capaz de diseñar cousas, de imaginar, de diseñar... Claro, el si diseña un plan para desaparecer ou para suicidarse non vai ser un plan sinxelo, non vai ser simple, vai ser algo rebuscado, entonces o que fixera seguramente tiña ben diseñado, ben planificado. Se che parece, Toño, recordamos o itinerario que Joel fixo aquela tarde. El saiu a tomar algo cuns amigos, pideulle a súa nai 5 euros para unha Coca-Cola e volveu a casa xa co ánimo cambiado. Estando na casa, aproveita que seu pai entra ao baño para deixar unha nota e fuxir. Levaba posta a súa mochila e o último que sabemos del é que camiñou 20 minutos, que son os que separan aproximadamente a súa casa da rúa Coruña, que é o último punto onde o seu teléfono móvil o localiza. A partir de aí, absoluta nada. Ese móvil non se volve a activar e ninguén volve a ver a Joel. E a verdade é que non é tan fácil desaparecer. Pois non. E menos nunha cidade como Vigo. É menos hoxendía. Pero ves que aí hai algo positivo consciente, é dicir, el sabe que polo teléfono poden rastrear, sabe que polo teléfono poden seguir, e entonces nun momento determinado... A nota é unha nota de despedida. É unha nota de despedida, entonces, seña porque quería marchar, seña porque quería outra cousa, pois realmente el iba facendo o que xa tiña diseñado na súa cabeza. Ti parecelo ter claro, Toño, pero eu quero darlle a palabra e a benvida, Expediente Oculto, a Jorge e Eugenia, que son os pais deste rapaz de Vigo. Moi boa noite. Buenas noches. Boa noite, moitas gracias por acompañarnos. Vostedes pensan que o seu fillo segue vivo? Por ahora, esperanzas, creo que no tenemos como ni cadáver, nada de eso. Nada, pero no sabemos qué. Creo que ya son 4. Nada.
Aquela noite, cando Joel desaparece, ademais deixa unha nota de despedida, vostedes non tardan apenas nada en sair á rúa a buscalo, pero xa non atoparon rastro de por onde puidera tirar, non? No, porque cuando fui al baño, sería unos 5 minutos que yo le vi que salió enseguida. Digo, ¿qué pasó? Dejó todo el cuarto normal y le vi, yo le encontré la nota y le dije a mi mujer, mira, dejó la nota ahí, algo pasó, dije. Pero enseguida salimos a buscar, demoríamos 4 o 15 minutos, enseguida salimos, pero no encontramos ninguna, buscamos todo en el sitio donde sabe estar, pero nada. Toda la noche pasamos buscando, amigos, preguntando y nada, desapareció, como arte de magia, no sabe nada de nada, hasta el día de hoy, 4 años. Eugenia, vostedes efectivamente falaron cos amigos de Joel. Algún deles, sobre todo os que estiveron con el esa tarde, lle contaron se lle pasara algo na súa vida, se lles contara pois que quería marchar ou que estaba baixo de ánimos, non sei, algo que explicase esta desaparición. No, los amigos no nos dijeron nada. Él estaba bien, pero él estaba conociendo a 2 amigos que eran recientes. Y no sé qué habló con ellos, pero nunca, no los conocía yo. Pero los amigos que él tenía, que era de toda la vida, desde que estaban en el colegio, me dijeron que estaba bien, él estaba tranquilo, tenía que encontrarse con su amigo que se lleva desde que eran niños, que se llama David, pero cuando David le llama no le contestaba. Joel tiña moza no momento no que desaparece? Sí, tenía una novia. Ella estaba estudiando en La Coruña, estaba en la universidad. Pero no sé si tuvo problema con ella, pero no sé qué pasó, pero después de ella me dijo que ya no habían sido novios, ya no eran nada. E vostedes, Eugenia, Jorge, pregúntolles, pensan que o seu fillo segue con vida? Yo sí creo todavía, porque cuando íbamos de paseo le gustaba mucho Portugal, pero es que Portugal también es una ciudad muy grande y no sé ni cómo buscar. Es que ese es el problema. Vostedes, pois, aférranse a esa última esperanza. Eu digolles que se lle queren enviar unha mensaxe ao seu fillo, pois este é o canal. Sí, decirle unas palabras. Joel, si estás por ahí, acuérdate que tienes una madre, un padre, un hermano, tu familia que te estamos esperando. Los errores se equivocan, pero tienes que volver a casa para seguir adelante como éramos antes, como una familia, para poderte ayudar. Pero ahora mismo no sabemos. Estamos así, un día alegres, otro día esperándote que regreses a casa. Y a ver, Joel, decídete volver. Aí queda esta chamada, este mensaxe destos pais. Moitísimas gracias por atendernos, que lóxicamente sufren a diario. Xurxo, realmente abreuse unha investigación e fixéronse moitas pescudas para intentar dar con este rapaz. Pois sí, cóstame que así foi, que buscouse por toda a cidade, seguironse pistas fora tamén da cidade, interrogouse a todas as persoas que tiveron relación con él, analizáronse cámaras, antenas de telefonía, depósitos de agua, incluso chegaron a desbrozar fincas. Sí, a verdade é que todo foi infructuoso, non apareceu. Como dixen eu, si realmente quería marchar, seguramente o tiña máis ou menos pergeñado como tiña que facer, sabía que yo podían rastrear e tratou de evitalo, e se foi do outro xeito tamén tiña deseñado para que ao mellor non se lla topara. Eso non se pode saber. Ainda que parezca moito tempo, 21, ainda non pasou o tempo da abondo para saber cal é o resultado final. É dicir, ainda estes anos non son poucos para un desaparecido.